Isto do confinamento ten aspectos negativos, como de ter que estar pechados ou pechadas na casa todo o día, pero tamén ten cousas positivas, como por exemplo que estánse reducindo moito os niveis de contaminación. Os animais están recuperando espazos urbanos, non hai máis que ver os xabaríns e os cervos campando ás súas anchas, a natureza no seu máximo esplendor. Entón isto a mí leva a pensar unha cousa. Canto peor nos vai aos seres humanos como especie, millor lle vai ao planeta en xeral. Ollo, isto non será unha indirecta. Non quererán decirnos ás persoas, aos seres humanos, que sobramos. Porque a min as cousas pódenseme decir á cara, Porque eu cando vou a unha casa e noto que estorbo, a mí non me teñen que dicir ui, esta xentiña quererá ir pa a cama, quererá dormir. Non, non fai falta. E digo-vos unha cousa, os animais xa levan tempo avisando, porque o coronavirus quen o transmitiu? Un morcego. A gripe aviar, os paxaros. O SARS, que foi outra enfermedade que houbo, un camello. A sida, un mono. A sífilis, unha llama. Que máis sinais queredes? Que máis sinais queredes? Que nos botan, que que temos que marchar, Non sei a donde, pero temos que marchar. Eu xa vos digo, eu marcho, que teño que marchar.